Aínda inmerso na mostra de teatro máis ampla do Concello de Ribeira, o Departamento de Cultura xa ten programadas outras propostas que se desenvolverán durante os próximos meses no novo auditorio. A máis inmediata, o 19 de outubro, coa proxección da curtametraxe Val Voyage e posterior coloquio, en colaboración coa Deputación da Coruña. Unha proxección de curtametraxe de cine clásico que se chama Val Voyage. Esta da produtora Estudo Momento e realiza unha homenaxe que está inspirada no mestre de suspense Alfred Hitchcock e ven da man da Deputación da Coruña. Despois desta proxección, a directora Iria Ares e tamén o produtor Xoán Mejuto que foron tamén protagonistas deste filme, van a facer unha presentación das claves para o deseño da curtametraxe e van a animar ao público a facer intervencións e preguntas sobre o cinema clásico en Galicia e todo este universo do suspense. Tamén da man do ente provincial proxectarase o xoves 21 de novembro o documental de Nós Televisión Bravo 30, dirixido a público escolar. Pero a proposta máis destacada terá lugar esa mesma semana, o sábado 23, no que Rafael Álvarez, el Brujo, levará a escena o espectáculo Iconos, que contará con só 2 funcións en Galicia, unha delas en Ribeira. Ribeira será, xunto a Ferrol, a única cidade que visitará na xira deste espectáculo. Vai a recalar a maiores en Oviedo no día anterior, polo que a nosa cidade é o punto de encontro, a primeira cidade de moitos afeccionados e fans galegos que queiran velo, sobre todo, seguramente, de cara ao sur do país, que poidan estar interesados. A produtora vai poñer á venda as entradas para esta actuación nos vindeiros días, a través da billeteira a taquilla, para que se poidan mercar online desde a casa, pero tamén manteremos, por suposto, a venda presencial de luns a venres na oficina de Atención Cidadá, como xa fixemos cos bonos e as entradas individuais da mostra de teatro. En canto ao prezo, recalcar que no marco desta colaboración conseguimos, os técnicos de cultura conseguiron, ao final negociaron e conseguiron rebaixar o prezo deste espectáculo a 18 euros para o patio de butaca xeral e a fila inclusiva e a 16 euros para as zonas de baixa visibilidade. Xa en decembro, o día 6, terá lugar o espectáculo familiar Hugo de Náufragos Teatros, galardoado cun premio María Casares. A esta ampla programación hai que engadir o cartel da mostra de cinema documental Mares da Fin do Mundo, que se presentará próximamente.